Pois collo esta foto é o ano 2002, unha das miñas primeiras victorias a nivel nacional importante, digamos, foi Liga de Cruz, o Tirador do Miño ese ano, e foi unha proba un pouco movida, non? Por as circunstancias climatológicas, por unha tormenta que recordo con un rayo que caeu no Miño, supoño que bastante longe onde estábamos nós, pero que todos o sentimos, eu sentí un brazo, un calambrazo importante, e bueno, unha proba con chuvia, con moi mal tempo, moi dura, e que gañei prácticamente en solitario, e bueno, pois é un gran recordo que teño.